Unha das grandes demandas dos veciños da parroquia de San Martiño de Meis foi satisfeita. O Concello, en colaboración coa Deputación de Pontevedra e o GDR do Salnés e Umia, levaron a cabo o proxecto de construción da Casa Social de San Martiño, un centro que se inaugurou esta pasada fin de semana. Puxemos esta placa aquí e é unha homenaxe a todos vos, os veciños e veciñas de San Martiño, que é certo que levades moitos anos esperando por ter un local social no que poder facer as vosas actividades. E, bueno, hoxe é un día moi importante, despois, como sabedes, de moitos anos de espera, pois por fin tendes un local social que vai a ser a vosa casa, a de todos e a de todas, e espero que, e esperamos que o disfrutedes. A inauguración do centro contou coa visita de numerosos veciños, a Deputación de Pontevedra e a Igrexa, xa que a Deputación de Pontevedra foi a que financiou a maior parte do proxecto e o Arcebispado o que cedeu as instalacións. O Concello de Meis realmente nesta obra non puxo nada, puxo a Diputación, por iso me está acompañando xa aquí o Diputado Provincial, 200.000 euros, e o GDR que tamén puxo 30.000, así que temos que agradecerlle a estas administracións que apostaran pola parroquia de San Martiño. As instalacións do actual centro social anteriormente eran utilizadas para as cortes e o galiñeiro da Casa Reitoral. Agora, a nova instalación presenta un aspecto máis actual e funcional, con estancias e unha gran cuberta de cristal no corredor, dando lugar a un espazo máis iluminado e que permite ver o ceo dende o seu interior. Con este novo centro social, a veciñanza de San Martiño poderá gozar de diferentes eventos e actividades, xa que ao todo agora tiñan que desplazarse á parroquia de San Salvador para poder gozar dos talleres e actos organizados polo Concello.